Son os barredoiros de xestas. Estendías a masa esa de que era bosta con palla mezclada. E cos barredoiros de que se facían de xestas, estendíase por o suelo e barríase hasta que quedaba como se fora unha cera, todo completo. Desde que secaba 2 ou 3 días, xa se podían facer as mallas, vale? E mallábase, estendías o pan, puños ao sol, a mañá, e non se mallaba hasta mediodía ou pola tarde, desde que estaba a palla seca ou estendida ao sol. Despois recollíase, e cada un pa a súa casa. Moi ben, moi ben. Iso era o que se facía. E o que me acordo de ver. E de mallar, a dueña da casa destes, a Dosinda e o Alberto. A Dosinda ainda xa fai moitos anos que morreu. Bueno, era a muller que mellor mallaba no pueblo. Ganaba os ollos. Que ben. Mallaba ela. Mallaba. E tiña un ticket de así de dar que dicían os homes así, que mallaban moi ben. De acordo varios homes, xa morreron todos, que mallaban cos mallos. E nada máis. Pois moi ben.